Bo día a todos e a todas. Para gobernar é necesario ter un mínimo de empatía. E agora que vivimos días de frío, agora que todos os que nos sentamos nesta cámara nos parece normal que cando cheguemos a casa podamos encender a luz, incluso ter unha temperatura agradable, resulta que eso que a nós nos parece normal e debe parecer normal aos membros do goberno do Partido Popular, porque cando estamos a debatir un tema como a pobreza energética non está nin a consellera de Benestar, nin o propio presidente, e o único consellero que está é aquel que está encantado de saludar a todo o mundo por a súa nova condición, pero incapaz de solventar este problema, detectan de unha forma clara que o Partido Popular e a que nos goberna lle dá igual a situación que provoca a pobreza energética. E a pobreza energética significa que neste país preto de medio millón de persoas ten que decidir entre comer ou pasar frío. Significa que en máis de 100.000 fogares deste país, todas as noites, hai meniños que teñen que dormir con un montón de mantas encima e con enfermedades que non terían se tuvieran capacidade para ter calor na súa vivenda. Pero esa pobreza energética non é unha pobreza casual, non é unha plaga porque esa xente se comportase mal. A pobreza energética ten que ver coas políticas do Partido Popular e daqueles que nos gobernaron, que preferiron que un sector como o eléctrico este en mans de monopolios privados, de empresas que eran públicas, que en realidad esos gobernos gobernan para eles e non para a xente que pasa frío. E hai tres factores que debemos de ter en conta para combater a pobreza energética, e os tres solucionables, pero fronte a eses factores as políticas do Partido Popular foron mirar para outro lado e seguir legislando para que as eléctricas cada día teñan máis beneficios. O primeiro factor é a situación das vivendas do noso país, as súas deficiencias de illamento. Pero, en cambio, o único programa que había para solventar esa situación, como era aquel programa para combatir a infravivenda, foi eliminado polo Partido Popular. Había un programa dotado de cantidades pequenas, pero cantidades para que aquelas persoas que tuvieran dificultades na súa vivenda pudieran acceder a esa financiación para mellorar o aillamento das súas vivendas. O Partido Popular decidiu que eso non era prioritario e eliminou dos orzamentos. O segundo problema é o prezo da enerxía. Solo neste ano, de xaneiro de 2014 a xaneiro de 2015, se incrementou máis dun 20%. E, polo tanto, iso é unha decisión política do Partido Popular, que decidiron que as eléctricas nos cobren máis por algo polo que non podemos deixar de pasar, que é gastar enerxía eléctrica nos nosos fogares. Decisións do Partido Popular, que teñen que ver xa con aquela modificación da lei eléctrica do señor Rato. Pero o terceiro, e quizáis o máis importante, sea o empobrecemento da nosa poboación. Dende que comezou a crise, os salarios teñen non só unha situación de non mellora, sino que o que se encareceu a luz significou 5 veces máis do que subiron os salarios. Solamente, dende que comezou a crise, a luz creceu un 70% o seu custe. E, polo tanto, esas cuestións que tenían unha solución suficiente se tuviéramos gobernos solventes e implicados nos problemas da súa xente, terían hoxe xa unha solución definitiva. Pero temos un goberno indigno, indigno para os seus cidadáns, porque indigno é formar parte dun goberno que, cando se debate de pobreza energética, prefire fuxir e non estar cando falamos dunha situación que pode provocar mortes. Non falamos dunha situación de confort. Non falamos de ter confort ou non ter confort nas casas. Falamos de que no noso país preto de 1.000 persoas poden morrer prematuramente por falta de capacidade enerxética. Falamos que só no inverno pasado se pasaron de 63 a 84 mortes por incendio por utilizar aquilo que se chama calor barato. Estamos falando de 25% máis de mortes provocadas porque a xente non ten capacidade para quitar as súas vivendas e utilizan mecanismos pouco axeitados. Estamos falando, por tanto, de decisións políticas que provocan mortes, como tantas veces se dixo neste país. Eso sí, cando se dan mortes máis aladas nosas fronteras provocadas pola violencia, se actúa de inmediato. Cando a violencia xercen as compañías eléctricas mantidas polos gobernos de turno contra a súa sociedade, as solucións non serán. E non estamos, por tanto, ante un problema menor. Un goberno decente tería isto no primeiro lugar da súa xenda, ou cando menos no segundo. Pero un goberno indecente ten esta situación nun lugar perdido da súa xenda. Moitas veces se debatiu aquí esta situación.
Moitas veces tamén o Partido Popular votou en contra de cada unha das propostas que pretendían dar unha saída a esta situación. E nos puxemos encima da mesa alternativas para solventar o problema. O primeiro é unha moratoria, unha tregua universal. Non pode ser que nun país como o noso se lle corte a luz, o gas, a auga, a xente simplemente porque non pode pagala. Deberían implementarse axudas sociais xa de forma inmediata para solucionar esta situación e para permitir a nosa xente que pague o seu recibo. Pero saben vostedes que pasou, por exemplo, que as axudas de emerxencia durante o ano pasado? No orzamento das axudas de emerxencia había 4 millóns e medio. Este goberno apenas gastou 1.115.000. Eso é a realidade do Partido Popular. Non é capaz nin siquiera de atender aquelas cousas que son as máis necesarias. Pero, sobre todo, todo isto se soluciona dotando de rendas suficientes aos galegos e as galegas. Xa está ben de repartir esmolas, xa está ben de tomarnos o pelo, xa está ben de dicirnos que non hai cartos, pero si os hai, por exemplo, para perder 9.000 millóns no rescate de Nova Galicia Banco e ser incapaces de rescatar a familias do frío, da miseria e da situación que provoca a pobreza energética. Por lo tanto, estamos ante un problema grave, e nos queremos solventar ese problema. Nos parece axeitada, seguramente mellorable, a proposta do Bloque Nacionalista Galego. Pero temos que ir máis alá. Non somos unha organización radical. E cando digo radical é que vamos a raíz dos problemas. E aquí o problema é o que pasou coas eléctricas neste país. As eléctricas eran públicas, pero alguén, os partidos que nos gobernaron, decidiron entregarlas ás corporacións para que fixeran o que lle dera gana. Decidiron que con cartos públicos se construísen os embalses, que con cartos públicos se botase a xente das súas terras, que con cartos públicos se anegasen tamén esas terras. E cando xa se fixo eso con cartos públicos, decidiron entregarlo á empresa privada para que directamente, libremente, fuxera os precios que quixera. Esos precios nos que non podemos fuxir, porque todos necesitamos electricidade para vivir. Pois eso é a raíz deste problema. E, ademais, permitiron o beneficio desbocado destas compañías, permitiron a libertade para que estas compañías poñan os precios que lle dé a gana. Por qué? Porque son vostedes os lacallos das compañías eléctricas. E non é casual esta realidade. Non é casual que os problemas teñan que ver co prezo da enerxía. A porta xiratoria. Vou a dar só algúns nomes de membros do Partido Popular que gobernaron e agora forman parte do Consello de Administración das compañías eléctricas. Ana Palacio, Ángela Cebes, Hernández Mancha, Isabel Tocino, José María Aznar, Marcelino Oreja, Pío Cabanillas, todos eles membros dos gobernos do Partido Popular que ahora forman parte dos Consellos de Administración das Eléctricas que deciden incrementar nos os recibos e, ademais, deciden que aquel que non paga se lle corte, ainda que eso provoque a súa morte. Pero tamén se inventaron os timos, como timos deses do déficit tarifario, ou son capaces de obrigarlle as eléctricas a devolver os máis de 3.000 millóns de euros cobrados de máis aos cidadáns do conxunto do Estado. 3.000 millóns de euros cobrados de máis e que, polo tanto, deberán de ser devoltos a cada un dos cidadáns, pero vostedes non. Vostedes, cando teñen que decidir entre o poderoso e o que sufre, sempre deciden polo poderoso. Vostedes, cando poden tomar unha decisión que evite máis de 900 mortes no noso país, deciden que non hai que tomar esa solución. Deciden que os beneficios sigan sendo para as compañías eléctricas que están avasallando o conxunto da nosa cidadanía. Por tanto, non só se podemos e debemos apoiar esta iniciativa, que solamente dice dúas cousas bastante sencillas. Primeiro, definamos que é pobreza energética. Aquelas familias que gastan máis do 10% da súa renda en pagar os suministros. E decidamos, polo menos, que esas familias teñan a garantía de que non se lhes vai a cortar o suministro. Pero neste país continuamos cortándolles o suministro. Neste país resulta que a nosa auga, o noso sol, as nosas terras que son utilizadas para xenerar enerxía, que son de todos, están privatizadas. E ademais de estar privatizadas, están permitindo beneficios que ni siquiera se quedan na Galicia e que, en definitiva, van a parar esas compañías eléctricas que logo aparecen con esas contas en Suiza, con esas listas falsari, con esas listas de sobornos os que nos gobernan. Decidan de unha vez por todas gobernar para a cidadanía ou quiten esa careta e veñan, como xa lles dixen alguna vez, en plan Fernando Alonso, con traxe coas compañías que os promocionan, Iberdrola, Gas Natural, e, polo tanto, con a nosa cidadanía, terá claro a quen defenden vostedes. Eu lles pido de unha vez por todas que deixen de ser hipócritas e poñan a careta, quiten a careta e demostren que aquí non defenden os galegos e as galegas, sino que defenden a Gas Natural, a Iberdrola e a todos aqueles que lles permiten estar neses llevos sentados. Thank you.